Nestas 100 medidas que nos propomos eh, son medidas para o crecemento económico e o emprego porque é evidente que se non hai crecemento económico non se pode generar emprego, polo tanto as medidas teñen que ir orientadas non tanto o que pretendeu o actual, o actuales gobernos, tanto o galego como o español, de intentar convencernos de que a xeneración de emprego vai vir da manda a precarización das condicións laborais e do recorte de dereitos, senón que a xeneración de emprego vai vir de facer outras políticas económicas que favorezcan realmente o crecemento económico. Cada unha das comarcas galegas se clarificarán marchas dende centros industriais ou de determinadas consellos para dar a coñecer esta campaña e a coñecer a realidade que está pasando co tema dos dos parados. E remataríamos o sábado 19 en Compostela con distintas marchas e denunciando toda esta situación, nos plantexamos unha serie de medidas que consideramos que é fundamental que se discutan a nivel parlamentar e que se poñan en práctica había que promover o consumo do propio, do que son os produtos que realmente producimos en Galicia, unha planificación industrial que promova realmente o desenvolvemento dos nosos eh, sectores básicos e, sobre todo, que pechen o ciclo productivo no noso país. Se si houbesse unha tarifa eléctrica en Galicia, que na medida en que producimos electricidade podía ser bastante máis baixa, tanto para industrias como para os particulares non que intentar competir a base, de precarizar condicións laborais, sino intentar competir pola cabilidade do produto. Pois aquí hai que ir realmente a repartir o traballo e, polo tanto, hai que tender a ir a xornada esa reivindicación histórica da, da dos sindicatos e da clase traballadora a xornada das 35 horas. É, é moi difícil recuperar consumo e que se recupere a produción se si vamos nesta, neste camiño de cada vez salarios máis baixos. Non? Entón, nós temos, entendemos que hai que ir xustamente na na tendencia contraria. Hai que mellorar as infraestructuras que contribúan á vertebración do país e hai que mellorar os servicios públicos que cada vez están máis deteriorados. Se si realmente se corrixira o fraude fiscal e as grandes empresas pagaran o que teñen que pagar ao estado, pois estaríamos, non estaríamos falando de déficits no, públicos e non estaríamos falando realmente de superávit. As antigas caixas de forros foron, a parte delas importante, foron nacionalizadas, entendemos que o que ten que facer o Estado precisamente é convertilas eso, en bancas públicas, non privatizalas crear un salario de inserción laboral para todos aqueles desempregados que non estén cobrando outro tipo de prestación e que lle permita manter unha, unha situación máis ou menos digna detrás, de, evidentemente, destas 100 medidas, hai unha reivindicación tamén por parte nosa da necesidade de que o Parlamento Galego e o Goberno Galego teñan competencias reais para poder afrontar a crisis económica sin ter que depender de políticas que, que fixan outras institucións que funcionan ao marxen totalmente dos intereses do que son a maioría social e do que son as clases traballadoras galegas. Hai, polo tanto, unha reivindicación de soberanía para o noso país.